O espazo infantil do mercado de abastos, o Ganapán, vén de ser seleccionado polo Ministerio de Cultura como proxecto modelo dentro do terceiro encontro de Cultura e Cidadanía que se celebrará en Madrid os días 28 e 29 de setembro. A verdade é que para nós foi unha sorpresa cando presentamos o proxecto, pero tiñamos moita confianza en que todas as actuacións que se están desenvolvendo no entorno do mercado pois fosen dignas de merecer algún recoñecemento e de todas elas decidimos traballar ou enviar a proposta do Ganapán porque considerábamos que era importante pois dar a coñecer pois todo este proceso que estamos levando a cabo no mercado na Praza de Abastos de Pontevedra. A Concelleira de Mercados participará no certame que se celebrará no Matadoiro da capital nacional, expoñendo a filosofía, experiencia e liñas de actuación do Ganapán, que ten como filosofía, como nexo de condución, sempre dignificar os oficios da terra e do mar, de amosarlle ás crianzas de onde veñen os alimentos que consumen e tamén a importancia de traballar en consumo de proximidade. A finalidade do encontro é destacar o labor de iniciativas culturais e innovadoras e inclusivas nesta terceira edición do certame que ten como lema Acceso á Acción. O Ministerio seleccionou un total de 30 proxectos das 200 propostas que se presentaron en todo o Estado.